Non aparezo neste episodio. Alguén veu o meu axente? O avón vegetal. E agora, grazas a Pegasus, perdo tamén a súa alma. Teño que salvalo. Pero primeiro teño que descubrir como vai ser daqui. Hola? Algún axuda? Alguén? Ei, outra fita. Pregúntame se Pegasus crédome a miña alma. Que tal, irmán? E miña irmá, que non sopra nada como a min. Os autores estiveron tan ocupados buscando o porqué da miña voz agudizada que te escoitaron da miña vista. Así que vamos ter cega. Vémonos. Ou non. Creo que a miña alma non é boa suficiente para Pegasus. Decidín aceptar a invitación de Pegasus e viaxar á súa illa privada onde serei completamente a súa mercé. Unha vergoña que me garon menos ricos sexan inmunes á lei. De outra forma poderíamos chamar a policía. Os cartos é que fan cousas terribles na xente. Creo que o dito é: o avarento pon nos cartos todo... Mirade! Ese torneo ten un premio de 3 millóns de dólares. Chachín, renadorista alabou. Ei, Joey, lembras que non nos fixemos amigos? Sí. Devolvédeme o meu crevacazas milenario, argalleiros. Buah! Estamos a atormentarte. En realidad falaba da parte seguinte. Sí, agora me acordo. En serio, rapaces, dademos. Seguimos a atormentarte. Meu, bons tempos. Non, Joey, referíame a cando vos sabedes daquela busón. Non me lembro diso. Pero foi un heroico e tal. Ei, lembras aquela vez que Tristan e eu collemos o teu crevacazas milenario? Buah! Atormentar. Recordasme porque somos amigos? Atención, duelistas. O meu pelo divos que hora de embarcar. Calquera que non teña un peiteado extravagante non poderá participar no torneo. Ei, o meu pelo é rosa esponsoso. Sinto, mas ten que ter como mínimo o doble tamaño da cabeza. Vai comigo. Guau, o teu pelo é suficientemente raro para as persoas. Vale, pode ir. Grazas, Yugi. Tío, o teu pelo sí que é raro. Cal é o teu secreto? L'Oreal. Porque merezo. Vamos, Tristan, infiltrémonos como Solid Snake. Os nosos pais non notarán a súa ausencia? Dos unha espada de forza do teu peito ou estás feliz de verme? Mira, Yugi, e un par de peitos pegados a unha muller. O nome é Maio Valentine. Non un xogo de palabras discreto, pero na de min é discreto. Tetas. Aplazarete cando cheguemos a ella. Coas túas tetas, non? Que pasa, tía? Teño que ir ao baño, pero a señora que me dura non emitirá. En poucas horas o sol aparecerá. Que queres dicir? Ei, iso non é Bakura? Bakura, o rapaz inglés da escola? Que fai aquí? Que importa? Non é un personaxe principal? Guau, vengo de Raptor. Mira, Rex, se gañas de toda podrei usar o teu cuarto. Pero se gañas, derecho en bico. Genial, entonces ha de servirse. Yugi, dame tus cartas ou algo. Xa me has malvado. Pero non vexo motivo algún para desconfiar. Di que debes Exodia. Sí, foi genial. Santo Deus, non o min vir. Salmareinas. Debo arriscar vida por cartas. Ei, id en cuarto vos los dous. Fora perdedor. Acabo de facelo? Perdode que case afogase de rapaces. Se serve de consolo, o sol aparecerá. Tío, non pode ser que non serves a túas cartas. Comparado con isto, a cegueira inminente de miña irmá parece moito menos grave. Tu irmá? Como que non mencionaches esa subtrama antes? Meus pais divorciaron xa hai tempo, porque intentei ensinarlle como conducir. ¡Joey, para esta causa! Van a freio de man, imbécil. Sabe quedar cega? Pode ter unha oportunidade con ela. Daremos lo mellor de nós, Joey. Ti pola tua irmá e eu polo meu avó. Non sei por que quixen vir. Ei, mirade, tiña razón respecto ao sol. It's a trap!